estuvo mal, ¿eh? No, fue una festa, ¿no? Un espectáculo muy bonito en las gradas, afición de Breogán apoyando a su equipo, afición de Coruña apoyándonos a nos. Un partido emocionante en la pista, alternativas, a primera mitad dominó Breogán, no reaccionamos bien en la segunda mitad, conseguimos, bueno, resarcirnos sobre todo las pérdidas de balón, que llevábamos 13 en la primera mitad. Eso ya estaba dando mucha vida a Breogán, ¿no? Muchas mans aos balóns perdidos, os convertían en contraataques, bueno, de Jeff Xavier, ¿no? Pero eu penso que na segunda metade controlamos mellor as perdas, conseguimos controlar ben o rebote, puidemos correr a ratos, apareceron máis xugadores. Bueno, creo que foi unha victoria colectiva, ¿no? Eu satisfeito porque o equipo traballou moi ben, pero bueno, xa sabedes, ¿no? Estamos nun playoff, isto acaba de empezar. Con moito acerto exterior no inicio de partido, e isto lo controlar despois un pouco mellor, ou simplemente foi un pouco que baixaron esa... Que é moi difícil manter ese nivel de acerto, non? Nos empezamos a primeira metade en zona, é verdade que nos meteron 22, pero tamén é verdade que chegamos sin faltas. Entón conseguimos ter os nosos homes altos tranquilos, non? Bueno, saiu ben a estrategia, pero logo Breogán fixo unha demostración de carácter, non? No segundo cuarto. E nos fixemos unha demostración de carácter no terceiro e tal vez ao final. Xa dixen que tal vez están aquí os dous equipos máis en forma deste momento, ¿no? E creo que hoxe se puido ver 90-86. Eu creo que a xente disfrutou, foi un bo partido. Bueno, creo que, a verdade, humildemente penso que gañamos merecidamente. Houve unha diferenza clara nos tiros libres, nas faltas, que atribúa máis a... as características do xogo, o tipo de xogo, bueno, do partido, o criterio arbitral. Nos tratamos de xugar bastante cos nosos pivos, o noso estilo de xogo. Logo na segunda metade tivemos un poquinho máis de paciencia en ataque, tivemos moi serios en defensa. Non ben, os árbitros se equivocan, igual que me equivoquei eu, que se equivocou o adestrador do Breogán e os xugadores, non. Non creo que houbera aí un criterio distinto. O que si vin que na segunda metade apareceron máis xugadores nosos. Conseguimos levar o partido ben porque aparecía Monaghan, pero tamén aparecía Dago Peña, logo Sergio, bueno, hubo un pouco máis de aportación de todos que na primeira metade nos faltou, e logo Beca. Estou satisfeito porque hubo unha loita enorme. Eu, mentras o meu equipo loite así e se deixe todo na pista como hoxe, pois me vou tranquilísimo para casa, gañemos ou perdamos. Agora polo de Auster, que era logo... Sí, claro, nos temos que descansar porque sabemos que en Lugo é moi difícil gañar, ¿no? Agora temos un Breogán ferido, un Breogán doblemente perigroso. Hai xugadores aí que teñen moito carácter, ¿eh? Como pensemos que fixemos algo, estamos moi equivocados. Nos vamos a intentar facer valer o factor cancha, primeiro a recuperarnos ben, descansar hoxe, e o domingo outra batalla, ¿no? Que siga disfrutando a xente do baloncesto e que siga acudindo xente aquí, que me parece tamén moi importante. A pesar de ser un equipo más joven, Leima aguantó muy bien ese final apretado. Sí, mis jugadores tal vez en el primer cuarto estuvieron un poquito acusando el playoff, ¿no? Que para ellos es mayor. La sorpresa, ¿no? Era su primer partido. Pero cuidado, estamos contra un Breogán. Aquí hay jugadores que han ascendido... Bueno, yo ascendí alguna vez. Pues el que menos ascendió bastantes más que yo, ¿no? Sabemos contra quién jugamos. Esto es durísimo. Lo que pasa es que estamos muy satisfechos porque hoy nos hemos dado cuenta de que podemos competir, ¿no? Y bueno, vamos a ver si podemos seguir compitiendo.